A alta costura é unha crítica irónica e poética tamén á moda rápida, á sociedade de consumo, á contaminación ou ao recoñecemento social. Now in Vienna there's 10 pretty women. Chicas que nos decían que se sentían, ¿no? Pero a mí gusta ir a comprar roupa, e os outros decían, pero canto roupa? E dice, bueno, pero dou, que non tal, e lle explicábamos que pasa coa roupa, ¿no? Hai unha reflexión e non sabemos se temos esa capacidade de cambiar o mundo ou non, pero polo menos de pensalo, de pensar quen somos nós humanos e que é o que estamos a facer entre nós e co planeta. Hai unha crítica ao consumo, pero que veñan interactuar con nós e que eles tamén teñan que buscar preguntas e as súas propias respostas. A nivel sensitivo, ¿no? A sensación de entrar nas tendas, a sensación que pode provocar pois unha montaña de roupa chea de residuos en Ghana. E por que os humanos estamos con esta febre de comprar tanto? Xa non é de vestir ben, que a mí gustame vestirme ben, que é unha cosa subxetiva, pero por que? Eu creo que estamos entrando nun nivel competitivo moi grande entre os seres humanos. Mieux vaut ne penser à rien que ne pas penser du tout. A temática parecíanos moi estimulante porque podíamos crear xa antes de subir ao escenario un montón de imaxes e imaginar situacións moi diferentes, aspectos moi amplios, ten un abano enorme de subtemas. De feito, unha das dificultades foi de que falamos. Realmente o que é o personaxe no sentido aristotélico, no? máis naturalista, en sí non existe. O que hai son figuras que compomos a través de vestiario, de actitudes, de situacións. Entón, digamos que fago moitos personaxes, non? E cada un defende ou ten un punto de vista sobre a realidade vinculada co tema da moda. E moi divertido. Podo, a través dos meus personaxes, vehicular pois esta frustración que como cidadana e como nai e como consumidora sinto, non? Esa busca por esas novas linguaxes visuais que vos sempre mantedes é unha ferramenta axeitada para conseguir ese efecto de choque. Non intentamos chocar, intentamos seducir e unha vez que hai unha seducción cara a obra de arte, aí meter os dedos nas feridas. A alta costura reflicte a febre de querer ter que sucumbe ao caos. Toca moi profundo os labirintos do escaparate que determina a convivencia humana e o ser.